historia que parece mentira, mas é real como a vida. A 20 millas da Illa das Flores, no verde Fort West dos Açores, apareceu a deriva un veleiro sen nome. Os mariñeiros subiron a bordo e encontraron a un home morto agarrado ao leme. Non había máis ninguén. Era William, un vellote inglés que tiña morrido hai un mes, e non por iso soltou nin abandonou. Era William, un vellote inglés que tiña morrido hai un mes, e non por iso soltou nin abandonou. Aquí temos unha foto da máis sério. Ahora o barco está varado no cais do Pico, como un can abandonado. Está esperando a un capitán que queira mesmo navegar. Vai alén do mar. Atlántida son os Açores, onde monte un volcán e un peixe, un cachalote. Era William, un vellote inglés que tiña morrido hai un mes, e non por iso soltou nen abandonou. Era William, un vellote inglés que tiña morrido hai un mes, e non por iso soltou nen abandonou. Era William, un vellote inglés que tiña morrido hai un mes, e non por iso soltou nin abandonou. Nin abandonou. Nin abandonou. Nin abandonou. Está